Por último, acabamos de coñecer e o goberno estivo valorando e avaliando a última enquisa de población activa. Acabamos de coñecer ao peche de segundo trimestre do ano, donde Galicia ten casi 30.000 personas desempregadas menos que fai un ano. A baixada do paro, segunda a EPA, en Galicia é do 11,7% e en España é do 11,1%. A tasa de paro se sitúa no 17,7%, 2,3 puntos menos que hai un ano é a maior baixada nun segundo trimestre dende de o ano 2006. Isto nos permite, neste momento, poder anunciar que o paro en Galicia estará por debaixo do 17% ao final deste ano 2006 eh, 16. E, por tanto, cumpliremos sobradamente o objetivo que teñamos nos presupostos deste ano 2016. Número de ocupados. Os ocupados aumentan en Galicia no último ano máis de 24.000 personas, concretamente 24.100 personas, o que significa unha baixada, perdón, o que significa unha subida da ocupación do 2,4%, prácticamente exactamente igual a España. En Galicia 2 39 e en España 2,43. O número de ocupados supera, por tanto, o millón de personas con un millón ocupados na comunidade autónoma. Volve a ser a maior subida registrada nun segundo trimestre dende o inicio da crisis económica dende o segundo trimestre do ano 2007. E, por último, un tema non menor, que é a calidade do paro. E a calidade do paro, os ocupados a tempo completo, suben un 3,2% e baixan os empregos a tempo parcial un 2,5%. É unha un dato non menor, que para nós é moi importante, que son os fogares con todos os membros activos en paro, baixan en Galicia un 12,6% e en España un 9,9%. É dicir, en Galicia hai eh máis baixada de fogares que estaban os seus membros completamente en paro que no resto de España. Isto significa que en Galicia seguimos creando emprego, que se sigue creando emprego de calidade e que se siguen incrementando os ocupados, e decir, a que persoas que están cotizando eh, afiliadas á Seguridade Social. Sin dúbida, é eh, un bo dato neste segunda EPA deste ano. Eh, esperamos que a terceira seixan mellor, dado que os meses de julio e agosto son moi importantes dada a excepcionalidade do turismo na comunidade autónoma.